Benvidos un sábado máis aos Sábados en Festa. Hoxe temos a unha banda de catro mozos, Windsor. Aquí, concretamente, temos ao vocalista e guitarrista Aarón Ávalo. Boas tardes. Abalo. Abalo, perdón. Bueno, perdón. Abalo. Eu quería preguntarche polo nome da banda, que é algo curioso. Pois o nome da banda surxiu fará un par de semaniñas. Cuadrou que non tiñamos ningunha foto xuntos e para facer a programación pedíannos unha foto. O violinista houbo que metelo con Photoshop e a primeira proba resultou un pouco errónea, parecía que estaba levitando no escenario. E un dos membros do grupo, Miguel, o pianista, dixo: "Parece o duque de Windsor que levitaba", e quedou Windsor o nome do grupo. É original, <laughs> canto menos. E bueno, eu quería saber tamén algo dos componentes que agora mesmo non están aquí, pero, por exemplo, os instrumentos que tocan, como se chaman. Pois formamos Windsor eu, que son guitarrista e cantante, Pablo, que toca violín e viola, Miguel toca o piano e Rubén percusión. Bueno, un grupo bastante completo. O estilo que acostumades a tocar? Pois un pop con toques de folk, aproveitando o violín e música de autor, sobre todo en castelán. Xa tivestes algunhas actuacións ou esta é a primeira? Tivemos unha actuación cando aínda non éramos unha banda consolidada de todo, onde contábamos solo con tres membros, e foi para un acto solidario. E a partir de esas dixemos que non sería tan mal, entón pois decidimos formar a banda. Tiraches pa diante. Tiramos pa diante. Entonces, agora mesmo pensades en ir a máis locais, a facer sí, máis actuacións. Por lo menos darnos a coñecer, porque é unha mágoa, verdade, que se perda ese talento ourensán, esa música, cada vez hai menos. Sodes todos aquí da cidade de Ourense, vivides aquí? Sí, somos todos de aquí. Ah, sodes aquí un grupo ourensán Un grupo ourensán 100%. Tamén quería preguntarvos por se tedes pensado metervos en outros estilos, pois por exemplo, eu que sei, rock ou Sí, todo está aberto. Non nos vexo tocando reggaetón nin de orquesteo, pero sí, sí que estamos abertos a diferentes estilos. Quería saber tamén, ao ser unha banda de catro persoas, pois cada unha ten a súa personalidade e tal, como se gestiona a organización? Fatal. <laughs> É dicir, quen ten a voz cantante no grupo ou sodes así cada un algunha vez? Poñedes ideas? Pois non sei, a verdade, un pouco decidimos entre todos o que queremos tocar, pero sempre hai xente que ten máis preferencias, pero bueno, gustarnos todo máis ou menos o mesmo, estamos de acordo. Como son os vosos ensaios? É dicir, vos xuntades todos e tocades ou xa tedes algúns días como fixos para ensaiar? Non, sobre a marcha. Ou traballar, entón claro. O problema que temos. Vades aí entón, sobre a marcha, cuadrando. Dicimos, pois tal día ensaio, e o que nos leve, ata que quede todo montado. E despois, no grupo, vos tedes cada persoa un instrumento concreto ou vaides ou vosotros, por exemplo, ti tocas a guitarra, non? Sí. Algunha vez tocaches percusión, cambiaches o rol? Dentro do grupo non, pero Pois sí. como gracia poderías intentar. <laughs> Despois tamén quería preguntar polas persoas que hai detrás, o sea, que os están apoiando. Sobre todo as familias. Pablo, violista, e máis eu somos cuñados. Entón, tanto a miña irmá, a súa muller, os meus pais, os del, están apoiando, pois ensaiamos na miña casa, os veciños non sei se apoian ou non, pero os meus pais que nos ceden a casa, pois xa moito fan. Pois o que conta é estar todos unidos, ter moita sorte tamén. Eu desde aquí, creo que todo o grupo de Quixumes vos desexamos moita sorte, non só nesta actuación, senón en todas. Agora, amigos, espero que os guste a actuación desta banda, Windsor, que o recibades. Con bo agrado. Boas a todos e a todas e benvidos un sábado máis aos Sábados en Festa. Hoxe contamos coa presenza de Windsor, unha banda de catro mozos que teñen cada un a súa personalidade, os seus gustos, a súa sonrisa, pero todos eles teñen en común a música e tamén hoxe deleitarnos toda esta velada, esta noite que estamos hoxe reunidos. Agora, solo quero pedirvos un favor, que recibades con un forte aplauso a Windsor. Bueno, eu quero preguntarvos, bueno, a ti neste caso, Aarón, pero esto vai en nombre de todos, que si agora mesmo estades algo nerviosas. Nah. Eso es porque, como estades aquí en casa, porque... Bueno, eu agora vou cederche o micro. Solo quero desexarvos pois sorte, que todo vai sair ben, segurísimo. Por suposto que vostedes o recibades con moito agarimo e con forte aplauso, por favor. Gracias. Que se non sae ben, repetimos, que temos toda a noite. Buenas tardes, ¿qué tal? Nosotros somos Windsor y vamos a empezar con este pequeño concierto aquí en casa, en familia, con todos vosotros. Muchas gracias. Cuando baja la marea, cuando aprieta el corazón, ahí estás tú y yo. Contigo adentro, cuanto más dura es la pena, más cargado viene el ron. Me está diciendo la razón, esta noche fue la buena. Llevo lo de ayer a cuestas, más te quiero, me quedé mirándote. Ah, duerme vela. Desconozco bien tu nombre, calzas más de un 36. Hueles a azahar también, sé que bebes ron a secas. Hey, despierta. Sabes como ayer, con la boca más seca, el sexo que se fue. Sonríe en la despensa, ¿cómo puede ser que lleves en la piel agua y arena? Tardas en amanecer, me pierden las maneras, lo que no se ve es lo que antes despierta, vuelve. Pablo Fernández a la viola. Muchas gracias. Esto era Más 56. Vamos ahora con una canción de Celtas Cortos. Se llama Retales de una vida. A ver si os gusta. Palmas. Muchas gracias. Vamos ahora con una canción de Pablo López, se llama El patio. Fuera, vete de mi casa, tú no eres mi amigo. Que yo sigo jugando, ¿qué más da? Sigo jugando solo, me aburro, el patio está vacío y suenan las sirenas. Que yo sigo jugando, ¿qué más da? Sigo jugando y siempre me castigas. Solo quiero que te vayas. Solo quiero que se acabe. Solo quiero que me dejes solo. Fuera, vete de mi casa, suéltame las manos, no soy más que un niño con los pies descalzos. Y yo sigo jugando, ¿qué más da? Sigo jugando solo. Nada, ya no queda nada, solo tu delirio. Tu ruido insoportable en el salón, no queda nada más que tu fantasma. Solo quiero que te vayas. Solo quiero que se acabe. Solo quiero que me dejes solo. Fuera, vete de mi casa, suéltame las manos, no soy más que un niño con los pies descalzos. Hace un año estábamos aquí sentados, riéndonos juntos, hablando de ver en directo a Ferreiro, jugando a ver quién se ríe primero, mirándonos tan fijamente, sudando con la cama enfrente y el suelo mojado. Y ahora soy solo el despojo del hombre que vas a llevar a la iglesia. El suelo está seco de pena. Y ahora los niños te llaman cobarde y dudas si seré un buen padre cuando antes querías pareja. Hace un año cortabas mis uñas, decías que mal te desvistes e invitas al trago más largo del mundo. Preparabas la casa a escondidas, llegaba cansado pero había fiesta, gritos y bailes, la pena no había llegado. Y ahora te he visto diciendo lo mismo a un tipo más guapo en Gran Vía. Cambiaste tu punto de vista y de hacer al verme. Y ahora que no hicimos aniversario, que son 320 días para abandonar este barco, para arrebatarme la vida, es solo un acorde de paso, la clave de sol. Hace un año, un año. Muchas gracias. Vamos ahora a pluriemplear a nuestro violinista. Hacer lo que se pueda. A vuestra salud. La estrella de los tejados, lo más rock and roll de por aquí. Los gatos andamos colgados, Lady May. Más bonita que ninguna, ponía la peña de pie. Más noches que la luna, estaba todo bien. Probaste fortuna. dejo el micro si quieres. Ya empezamos, a ver, venga. Muchas gracias. Bueno, vamos ahora a poner la pizquita de inglés al concierto. Bueno, inglés. Lo que salga. Fix You, de Coldplay. Espero que os guste. No. Well, you try your best, but you don't succeed. When you get what you want, but not what you need. When you feel so tired, but you can't sleep. Stuck in reverse. When the tears come streaming down your face. When you lose something. Muchas gracias. Bueno, quiero presentaros, para la siguiente canción, quiero presentaros una persona, la mamá del niño que grita, esa misma, que va a poner el puntito de gallego a este concierto. Como no estamos en Galicia, pues qué menos que un pequeño homenaje a nuestra lengua, con una canción gallego de Guadi Galego, que es una cantautora, y espero que os guste. María Vale, un aplauso. ¿En qué momento he pasado a ser ya la mamá de? Soy la mamá de que grita. Encima del que grita. Quero cravar o teu nome cunha navalla de lúa nos outos muros da noite. Nun pano cor de limón quero que vaia o meu nome, izao no mastro maior. Vou escribilo na area co tinteiro de alborada pra que o vexan as sereas. Se o teu nome naufragase, ían saber a vainilla as augas dos sete mares. Cun branco fío de espuma vouno bordar na bandeira dunha nao que sae pra Cuba. Pra Cuba non, meu amor, quero que vaia o meu nome, pra illa de corazón. Se o teu nome naufragase, ían saber a vainilla as augas dos sete mares. Se o teu nome naufragase, ían saber a vainilla as augas dos sete mares. Pra illa de corazón. Un aplauso. Gracias. Y un aplauso a su marido, que se olvidó de tocar mirando a su mujer. Seguimos hoy. Cuando no encontramos la velocidad y las piernas se clavan, cuando no dices nada, entonces empiezo a escuchar. Cuando no tengamos la oportunidad y las gafas se empañan,. Por encima de todo, por debajo de tu falda, con la noche llena de luz y tu voz pausada, y tu voz pausada. Hoy he sentido la llamada con toda la fuerza, las luces apagadas y las piernas abiertas. Cuando nos pasamos la electricidad de tu dedo a mi espalda, cuando estás devorada, no hay miedo a la oscuridad. Cuando no temamos a lo que vendrá y bajemos la espada, cuando tiemblas por nada, entonces echamos a andar. Sueño con estar por encima de todo, por debajo de tu falda, con la noche llena de luz y tu voz pausada, y tu voz pausada. Venga, palmas. Hoy he sentido la llamada con toda la fuerza, las luces apagadas y las piernas abiertas. He sentido la llamada con toda la fuerza, las luces apagadas y las piernas abiertas. Muchas gracias. Vamos con una máis movidita para variar un pouco. Cuando un sueño se te muera o entre en coma una ilusión, no lo entierres ni lo llores, resucítalo. Y jamás des por perdida la partida, cree en ti, y aunque duelan las heridas, curará. Hoy el día ha venido a buscarte y la vida huele a besos de jazmín. La mañana está recién bañada, el sol ha traído. De pan que se dejan nuestros sueños para encontrar el camino y no perdernos hacia la tierra de Oz, donde habita la ilusión. Y verás que tú puedes volar y que todo lo consigues. Y verás que no existe dolor. Hoy te toca ser feliz. Y verás que tú puedes volar y que tu cuerpo es el viento. Porque hoy tú vas a sonreír. Hoy te toca ser feliz. Muchas gracias. Bueno, me dijeron que cuando fósemos a tocar la última que avisase. Entonces, nada, un aplauso. Un aplauso tamén a todos los que están detrás desto, Arturo, Uxía Alex en la mesa, Carlos en el vídeo. Muchas, muchas gracias a todo el equipo de Queixumes do Espino, porque sin ellos esto no sería posible, ni este concierto, ni todo lo que apuestan por la cultura orensana, tanto de músicos como de poetas. Entonces, que se tenga eso en cuenta y que no se pierda nunca. Bueno, pues, dende Quixumes queremos agradecervos a vos que estedes aquí. Bueno, pois o papel, por favor. Que estedes aquí, tamén os convidamos a que veñades outra vez, bueno, outra vez, e moitísimas veces máis, que isto xa é a vosa casa, e que espero que estivades cómodos neste escenario, con este público. Antes de que os vaiades, teño aquí un agasallo que vou facer de Yupi. Que vou facer entrega a Aarón, o cal conta, pois, conta con un diploma. Aí. Así. Perdón. Son os de atrás que me están xugando aquí. Por favor. Un diploma do grupo que consta que estiveron aquí actuando como os mellores. Despois, lle facemos aquí entrega de o número 3 da nosa revista A Bugalla. E tamén lle damos o cartel deste sábado sen festas deste mes, para que pois saiban o que facemos tamén aquí e que se queredes venir, estades aquí sempre invitados con moito agarimo. Así que os lo deixo aquí. Gracias. E bueno, agora os deixo que fagades a maxia que fixeches todo este concerto. Gracias. Voy a pediros un favor para todo el que sepa, pueda y quiera. En esta última canción quería que nos acompañaseis con la linterna del móvil, ya que eso del mechero quedó un poco anticuado. Entonces todo el que quiera, pueda, deba, etcétera. Vamos a despedirnos ya con la última canción, Soldadito Marinero. La calle donde los chavales juegan. Él también quiso ser niño, pero le pilló la guerra. Soldadito marinero, conociste a una sirena, de esas que dicen te quiero si ven la cartera llena. Venga, que la sabéis. Él quería cruzar los mares y olvidar a su sirena. La verdad no fue difícil cuando conocí a Mariela, que tenía los ojos verdes y un negocio entre las piernas. Hay que ver qué puntería, no te arrimas a una buena. Venga todos, soldadito marinero, conociste a una sirena, de esas que dicen te quiero si ven la cartera llena. Escogiste a la más guapa y a la menos buena, sin saber cómo ha venido te ha cogido la tormenta. Después de un invierno malo, una mala primavera, dime por qué estás buscando una lágrima en la arena. Después de un invierno malo, una mala primavera, dime por qué estás buscando una lágrima en la arena. Después de un invierno malo, una mala primavera, dime por qué estás buscando una lágrima en la arena. Después de un invierno malo. Muchas gracias. Tocaremos outra. Viví en la calle del arte, Fuéronse todo de casa se fue, tan solo olvidó su recuerdo. En lugar de pintalabios usaba quebrador de sueño. En lugar de un no te vayas, tú verás. La niña de los caros andares quería conocer al cantante, nada más. Guárdate la luna para una mañana eterna y yo cuidaré de los dos. Quedará la duda, habrá alguien que te entienda y yo hoy beberé por los dos. Por los dos este acorde menor relativo del tiempo es mi fuga, lo intento. Y tengo miedo de volver a amar como te he amado a ti. Quería ver pasar la vida junto a ti. Abrázame antes de marchar, que tengo miedo de vivir. Perdóname. Estoy llorando y tú te irás. Perdóname. La niña de la calle del arte quería conocer al cantante y así fue. ¡Venga arriba! Muchas gracias. Windsor somos Miguel Sáez al piano, Rubén Fernández, cajón, batería, percusión, Pablo Fernández a las cuerdas y servidor Aarón Abalo, guitarra y voz. Muchas gracias. Muchas gracias. Si nos aplaudís, saludamos.